Uns 25 comercios, un número semellante ao da pasada edición, participan dende hoxe ata o domingo na Feira de Oportunidades Vía Mare, que organiza a Asociación de Empresarios de Ribeira. Unha feria que reúne todos os comercios de aquí de Ribeira. Este ano sumamos 3 máis sobre 25 comercios, donde trasladan as últimas liquidacións que queren sacar para poder empezar a nova campaña. Desde a asociación, en referencia a este comercio que participa en estas campañas todos os anos, agradecerle a súa implicación para poder levar a cabo esta actividade. A súa inauguración oficial tiña lugar este mediodía, coa presenza de distintas autoridades locais, entre as que se atopaba o propio alcalde, Luis Pérez Barral. Do Goberno Municipal imos seguir apoiando eventos que dinamizan o sector comercial, como é esta feira do Vía Mare. Creo que Ribeira ten moitísimo potencial a nivel comercial, ten uns autónomos e autónomas que levantan todos os días as reixas dos seus negocios facendo moi bo traballo, non? Teñen produtos de proximidade, produtos de gran calidade e que merece a pena tamén apostar por comprar nos comercios de Ribeira, porque lle estamos dando beneficios a veciños e a veciñas da nosa localidade que reverten os seus beneficios tamén en outros negocios que lle dan vida ás nosas rúas e ás nosas parroquias. Un ano máis, a feira está situada na Avenida do Malecón. Os seus horarios serán ininterrompidos, prácticamente dende as 10 da mañá ata as 11 da noite. Ademais dos importantes descontos que ofrecerá cada tenda participante, Vía Mare contará tamén con diversas actividades paralelas que se desenvolverán ao longo de toda a fin de semana.